O sector primario é o que se dedica a obter produtos directamente da natureza, como por exemplo este tomate, xa que se cultiva na horta. Polo tanto, ven da agricultura, que é unha das actividades máis importantes dentro do sector primario. Ademais, tamén temos a pesca ou a gandería. Grazas ao traballo das persoas que cultivan, pescan ou crían animais, conseguimos os alimentos que usamos cada día. Imos seguir co sector secundario. Este pasa de materias primas a produtos elaborados. Aquí teríamos, por exemplo, unha remalladoira, coa tea de algodón, que sería a materia prima, podemos fabricar roupas, que sería o produto elaborado. Neste servicio entra dentro a industria textil, a alimentaria, a automóvil e a da construcción. Sen este servizo non teríamos nin roupa, nin casas, nin coches. E agora imos seguir co sector terciario. O sector terciario, ou tamén coñecido como sector servizos, non provee bens materiais, senón que encárgase de ofrecer servizos ás empresas e ás persoas que o necesitan. Dentro deste sector podemos atopar oficios como o ensino, a sanidade ou o transporte público e tamén a banca. É o sector máis importante xa que se encarga de conectar os outros dous sectores, o primario e o secundario, e, no caso de Galiza, é o sector máis importante.